A pesar dos datos recollidos no balance de seguridade cidadá de 2025 que arroxan un descenso da taxa de criminalidade en Ribeira, o incremento da actividade delictiva nas últimas semanas é motivo de preocupación non só do Concello, senón tamén de toda a veciñanza. Sabemos que é de gran preocupación pois para nós, que estamos ao fronte deste goberno e deste Concello, pero tamén para o conxunto da cidadanía. Efectivamente, o que queremos trasladar a cidadanía sempre é tranquilidade e esforzo na medida do posible pois con todos esos medios que o Executivo local pois ten ao seu alcance. Non o fixemos pois fai unhas semanas e non o vamos a facer agora, non imos a escatimar en poñer todos os medios que sexan necesarios á nosa disposición, en facer ese esforzo económico en que se dupliquen ou incluso máis o que son pois as patrullas policiais non só pois pola tarde, sino tamén polas noites, como pasou pois durante todas estas festas de carnaval, no que incluso pois os días previos ao festivo tivemos pois 3 patrullas en horario nocturno. Desde logo que, como digo, pois será un esforzo económico, un esforzo tamén persoal a nivel da Policía Municipal, pero que creemos que pois valerá a pena e que creemos que ademais pois dará aos ribeirenses toda esa tranquilidade que merecen. Esta vaga de roubos rexistrados en vivendas, comercios e vehículos está vinculada na súa maioría a situacións de drogodependencia, polo que o Concello leva tempo solicitando unha brigada dedicada especificamente ao tráfico de estupefacientes. Gran parte da problemática destas persoas que están a delinquir pois ven derivada de un problema de drogodependencias, de existencia de menudeo, como sabemos en algunhas zonas do municipio, e efectivamente trasladamos ao subdelegado do Goberno pois o que xa trasladamos en outras moitas ocasións, que é a necesidade de que Ribeira poida contar cunha brigada especial dedicada ao menudeo. Creo que iso pois centraría máis o foco en que houvese pois unha serie de axentes que se dedicasen só a eso e o resto se puidesen dedicar a outras moitas cousas como estar na rúa. Mais alá de apelar a manter a coordinación fluida entre os distintos corpos de seguridade, tal e como trasladou a subdelegación do Goberno, o Concello de Ribeira seguirá a demandar un reforzo de axentes para manter 2 patrullas da Policía Nacional por quenda. Pois tampouco celebramos hoxe que nos teñan dado pois nada maiores do que solicitábamos, non? Estábamos falando desa necesidade de unha patrulla doble ás 24 horas do día por parte da Policía Nacional, dese incremento de efectivos que solicitábamos pois en comparación con outras comisarías que poden ter uns datos pois similares aos nosos ou unha población tamén similar á nosa e que teñen pois moitos máis axentes. Boas palabras, disposición, coordinación, máis o que son feitos relevantes, pois non os temos, bueno, pois desde logo que en certo modo é decepcionante.